A desmontaxe das pérgolas do aparcadoiro dá o tiro de saída ás obras de demolición da imprenta provincial e do parque de maquinaria. Trátase do primeiro paso para a recuperación ambiental da Xunqueira de Alba. Quero comentar que recuperar a Xunqueira de Alba, que é un espacio natural que pertence ao dominio marítimo terrestre afectado pola Lei de Costas, trátase dun dos grandes compromisos do Goberno provincial coa cidade de Pontevedra, que se enmarca ademais na aposta do Goberno provincial polo respeto ao medio ambiente e a recuperación de espacios ecolóxicos que nunca deberon ser ocupados. As instalacións do parque de maquinaria trasladaránse ao polígono de Barro. Precisamente alí a Deputación de Pontevedra ofrece á Xunta de Galicia unha parcela para acoller o equipamento anexo que o Goberno autonómico ten ao parque, pero cando menos polo de momento continuará na Xunqueira. Non son máis que disculpas que se marchan, non se marchan, ou que sexa, a última condición que puxeron foi que se ofreceran terreos, pois están ofrecidos terreos, nas condicións que pediron, exactamente, que dicir que pedían sobre 4.000 metros, urbanizados con agua e demais, pois ofreceronse os 4.000 metros no polígono de Barro, o sea, ao lado onde vai ir o parque de maquinaria, e iso hai xa uns meses, non sabe, non contesta. O proxecto de demolición e de recuperación da Xunqueira conta cun orzamento de 4,4 millóns de euros. Despois de liberar o terreo, realizarase un saneamento da zona. Comenzaremos coa preparación de firmes e pavimentos para a formación dun novo sendero peonil que comunicará coa senda fluvial existente, continuarase coa dotación de iluminación pública e mobiliario urbano e os traballos finalizarán coa plantación de cobertura vegetal. A demolición destes edificios ten un prazo de execución de entre 2 e 3 meses. A intención é seguir os principios da economía circular, aproveitando todo o que poida ser reutilizado, como o peche perimetral ou as pérgolas. Tamén se fará unha poxa pública con parte do equipamento.